Benvidos a Filopodcast, un podcast no que repasamos as preguntas teóricas de historia da filosofía para abau. Hoxe, a pregunta teórica, ética e política en Platón. Nesta pregunta, imos situar a Platón no seu contexto histórico e filosófico e desenvolver a súa teoría ética e política dentro do seu sistema filosófico. Para comezar, a filosofía ten a súa base no pensamento racional, o cal nace como un saber diferenciado do saber mítico ao redor do século VI a.C., na antiga Grecia, no que se deu en chamar como o paso do mito logos. Co paso do tempo, a filosofía pasou da periferia das polis gregas, Mileto, etc., a Atenas. Ao instaurarse a democracia en Atenas da man de Clístenes e Pericles, a palabra, o logos, revalorizouse ao ser mediante ela a forma de ganar as discusións na asamblea. Isto posibilitou o florecemento da filosofía nun novo xiro da mesma que se deu en chamar o paso da physis ao nomos. Pois tras a etapa da filosofía presocrática máis centrada en temas cosmolóxicos, como era a orixe da natureza, a physis, o debate agora se centrou en torno a cuestións antropolóxicas, éticas e políticas, como poida ser a reflexión en torno ás leis, o nomos. Esta nova etapa da filosofía denominouse período clásico grego da filosofía antiga. En el, os autores claves son os sofistas, Sócrates e Platón. Por un lado, os sofistas son os sabios estranxeiros que chegaron a Atenas para dar clase de oratoria e retórica a quen puidera pagala, en especial os fillos da antiga clase dominante, aristócratas e nobres, para ganar as discusións nas asambleas. Os sofistas, aparte de dar clases, formularon as súas propias teorías filosóficas como xustificación da súa propia labor filosófica, a de ensinar a defender unha tese na asamblea, como por exemplo ir á guerra contra os espartanos, ou a tese radicalmente contraria, a paz, non ir á guerra. Por exemplo, o sofista Protágoras de Abdera vai defender o relativismo noseolóxico e moral, isto é, que a verdade era algo relativo e que non todas as persoas teñen que ter as mesmas nocións morais. O que sexa a xustiza ou o ben para un individuo non o ten que ser para outro. A teoría de Protágoras denomínase teoría do homo mensura, xa que defendía que o home é a medida de todas as cousas. Outros sofistas chegarán máis lonxe, como é o caso de Gorgias de Leontinos, quen defendeu o escepticismo, isto é, que a verdade non existe. Outros sofistas como Trasímaco, Antifonte e Critias farán fincampé en que a lei é convencional, nomos, e non natural, physis. Algúns deles oporánse ás leis, o que levará a que sexan mal vistos en Atenas. Neste sentido, afondarán nese debate en torno ao nomos, argumentando que o viaxar por diferentes cidades viron como as normas, as leis e as costumes van cambiando dunha polis a outra, e que, polo tanto, o nomos xurde dun acordo ou dunha imposición, máis non da propia natureza, xa que de ser así, estas leis, por exemplo, como deben ser os funerais, deberían ser igual en todas partes, e non o son. Nun lugar hai cremación, noutros enterros, etc., etc. Por outro lado, Sócrates vai ser un filósofo ateniense que se oporá ás teses dos sofistas e que será o mestre de Platón. Este pensador cría que tiñan que existir verdades universais e absolutas en torno aos conceptos morais, universalismo moral e nosolóxico, e aínda que consideraba que el non as podería atopar, dicía que se o oráculo chamaba o máis sabio era por saber o moito que ignoraba, pensaba que podía axudar a outros a atopalas, a través do seu método socrático, que consistía en dialogar ata que o outro, participante, recoñeza a súa ignorancia, isto é o que chamamos ironía socrática, e despois seguir dialogando ata alcanzar unha definición universal dun concepto, isto é o que chamamos maiéutica. Outra teoría deste pensador era o intelectualismo moral, según o cal ninguén fai o mal con coñecemento de causa, senón por ignorancia, polo que, segundo esta visión, quen coñece o ben sempre fará o ben. Platón, polo tanto, sitúase neste contexto filosófico. Nace no século V, no ano 427 a.C., e con 20 anos coñece a Sócrates e faise o seu discípulo, e ségueo ata a súa morte no 399 a.C., cando foi condenado pola democracia ateniense a suicidarse, acusado de impiedade e corrupción de menores por ensinarlles o seu pensamento filosófico.
todo o sistema filosófico platónico que vai crear a partir deste momento vai ser un monumento ao seu mestre. Vai escribir en forma de diálogo e situar como protagonista a Sócrates e vai xerar unha teoría das ideas que non é outra cousa que unha xustificación ontolóxica deste universalismo moral socrático. El vai intentar explicar por que o seu mestre tiña razón, cando dicía que a xustiza, a valentía ou a virtude tían que ter o mesmo significado en calquera momento e lugar, e para isto vai a defender que todo acto que denominamos xusto ou virtuoso non deixa de ser unha copia ou imitación da xustiza en si mesma ou da virtude en si mesma, as cales existen nun mundo separados, o mundo das ideas, sendo así a idea da xustiza ou a idea da virtude. Centrándonos agora na súa teoría antropolóxica, que é polo que se nos pregunta, neste campo Platón tamén vai defender un dualismo. Como o dualismo ontolóxico, pois defende un dualismo antropolóxico. Segundo este pensador, o ser humano divídese en corpo e alma. O corpo mortal, impuro ou material, vese como a cárcere da alma, inmortal, eterna e espiritual. Esta teoría tamén implica unha diferenza ontolóxica e de valoración entre ambas partes, xa que, como veremos, non só ontolóxica, tamén moral, porque, como veremos, eso, o noso verdadeiro ser atópase na alma, ao ser a parte máis achegada que hai en nós ao mundo das ideas, mentras que o corpo se ve como a parte mala e asociada coas apariencias. O seu dualismo antropolóxico, polo tanto, tamén se vincula con outras teorías, como poida ser a súa teoría da reencarnación ou metempsicose, xa defendida anteriormente polos órficos ou os pitagóricos, e segundo esta teoría, o noso comportamento, en base ao noso comportamento nesta vida, a nosa alma pois se vai a transferir ou a un ser superior ou a un ser inferior. Na visión de Platón, no caso de facelo ben, a alma do filósofo purificarase e subirá ao mundo das ideas. Por outra parte, sendo a alma a parte máis importante do ser humano, o pensador ateniense afonda máis nela e defende unha teoría tripartita da alma. Segundo Platón, a alma humana se pode dividir en tres partes, as cales se relacionan cunha parte do corpo, cunha función e cunha virtude. Estas tres partes son, polo tanto, a parte racional, vinculada á cabeza, ao pensamento e á razón, a parte irascible, vinculada ao peito, ás paixóns e aos sentimentos nobres, e a parte apetitiva ou concupiscible, vinculada ao ventre, os desexos e os apetitos carnais ou impuros. Como veremos, ou inobres. Como veremos, a parte racional é a parte máis elevada e aquela que se considera que debe gobernarnos como individuo. Por outra parte, a alma irascible é a que debe axudar a alma racional a gobernar, sobre todo conseguindo que a alma apetitiva non sexa a que tome o mando do noso corpo, xa que é a vinculada con aqueles instintos básicos máis animais que hai en nós e que Platón despreza. Por outro lado, en canto a ética platónica, a ética de Platón, pois, como vimos antes, comparte o intelectualismo e o universalismo moral socrático e está en contra do relativismo dos sofistas. Os valores morais, para el, non dependen de cada un, como afirmaba Protágoras, sino que son algo obxectivo, que existe nun mundo superior a este que é o mundo das ideas. Platón cree, polo tanto, que o coñecemento moral é imprescindible para saber como actuar na vida e por iso vai seguir indagando na cuestión. Para el, como para Sócrates, o que fai o mal é por ignorancia, por iso as cuestións morais non se poden desligar das cuestións intelectuais e lle vai a dar unha gran importancia á educación, a paideia, ao igual que acontecerá co seu discípulo Aristóteles, pois un concepto clave en ambos vai a ser o da virtude, é dicir, o arete, o cal significa excelencia. Platón situará a xustiza como a virtude máis importante do ser humano e sinalará que só pode existir nos individuos onde exista armonía entre as partes da súa alma e, polo tanto, se guíen pola parte racional. Desta forma, cada parte da alma vincúlase a unha virtude, a parte racional coa prudencia, a parte irascible coa valentía e a parte apetitiva coa moderación. E só cando cada unha das partes é virtuosa se dará a xustiza. Así, se pode ver na cita seleccionada de Platón da súa obra A República, na que di a especie que resta para a cidade, para que esta alcance a excelencia, é evidente que é a xustiza. Fai referencia, polo tanto, a que esta é a virtude máis importante de todas, tanto a nivel ético como a nivel político, e como só se pode dar cando se dan as demais.
Dentro da súa filosofía política vai defender, polo tanto, tamén un isomorfismo entre a tripartición da alma e da cidade. Como vimos anteriormente, Platón distinguía tres partes da alma: racional, irascible e apetitiva, e agora tamén vai distinguir tres clases sociais, as cales van ser os gobernantes, os guardiáns e os productores. Estas tres clases sociais estarían compostas polos individuos nos que máis destacara unha destas partes da alma respectivamente. Por un lado, as persoas nas que predomine a parte racional uniránse á clase dos gobernantes, xa que a racionalidade e a prudencia van ser fundamentais para gobernar. Por outro lado, as persoas nas que predomine a parte irascible uniránse á clase dos guardiáns, xa que a valentía vai ser fundamental para proteger a cidade. E por último, as persoas nas que predomine a parte apetitiva uniránse á clase productiva e nela fomentarase o exercicio da moderación. Como no individuo, a xustiza consiste en que cada clase social se ocupe do seu e en que sexan os gobernantes os que dirixan a cidade. Esta concepción da xustiza é, como decíamos, a da xustiza como armonía. De acordo con Platón, unha sociedade é xusta cando cada quen fai o que lle corresponde según o seu tipo de alma que teña. Isto se ve reflectido na outra cita de Platón, na que di: a xustiza consiste en facer o que é propio dun. Cerro cita. Este é o chamado principio de especialización do traballo. Cada un debe encargarse do seu e, basicamente, do que se lle dá mellor. Platón defenderá que o poder debe estar nas mans dos filósofos, dos sabios e non de calquera que dedique o seu espírito, pois indistintamente ocuparse do arado ou do Estado. Mentres que os guardiáns se deben dedicar á defensa interna e externa da cidade, é dicir, a defender e protexer a cidade, e os produtores a fabricar todo o que sexa necesario, a produción, para a súa subsistencia, como poida ser a comida, mas tamén todos os bens necesarios. Polo tanto, a ética e a política no pensamento platónico están íntimamente relacionadas, non se poden separar ou entender por separado. O ser humano só se pode realizar ben a nivel individual, ou sexa como persoa, ética, se o fai dentro dunha polis adecuada. Só unha sociedade xusta pode educar os cidadáns na práctica da xustiza. Isto é o que fai que a súa concepción se asocie co idealismo político e se contrapoña a conceptos ou concepcións posteriores como sexa o realismo político de Maquiavelo, para quen a ética e a política debían ir por separado, xa que as virtudes éticas e as virtudes políticas non tiñan nada que ver, pero en cambio en Platón son unha mesma virtude, solo que aplicada en diferentes campos, os cales están, como decimos, interrelacionados. En canto a quen debe gobernar, e partindo do seu intelectualismo moral socrático, Platón vai defender que coñecer o ben pois é un requisito, como decíamos, para gobernar, e quen mellor o fai son os filósofos, polo cal son os filósofos ou os sabios os que deben gobernar. En este sentido, como vemos, Platón é contrario ao modelo da democracia, xa que nesta non debe existir pois tales clases sociais e, ademais, valería igual a opinión dun suposto sabio que a dun suposto ignorante. El pensa que este sistema político, o da democracia, pode degenerar facilmente nunha tiranía cando algún demagogo aproveite a desorde e esta, polo tanto, pois é a forma de goberno máis negativa por eliminar todo o dereito e liberdade, e para evitala, para evitar a tiranía, é imprescindible que gobernen basicamente os reis filósofos, ou achegarse ao máximo posible a esa forma de sofocracia ou aristocracia intelectual. En conclusión, Platón foi un gran filósofo da antigüidade e as súas teorías perduraron ao longo dos séculos e milenios. O pensamento platónico inspirará o cristián, que vinculará o corpo e os apetitos corporais co mal, o impuro e o pecado, e tamén pois terá unha visión idealista ao nivel da política, solo que vinculando tamén non só a moral e a política, sino tamén coa propia religión. E pola contra será criticado, aínda moitos séculos despois, por pensadores como Nietzsche, para quen só existe o corpo e non hai que antepoñer a razón á vida. Tamén a súa teoría política será criticada por pensadores como Karl Popper no século XX, quen o critica por
falta de liberdades e unha estratificación social rígida no seu sistema político, xa que no seu modelo un artesán non pode aspirar a volverse gobernante nin debe preocuparse por cuestións políticas, que ao final lle afectan, como por exemplo os impostos que vai haber aos seus bens. Pero, pese a todas as críticas que se lle poida facer, a súa figura é fundamental, como decíamos, por ser o primeiro gran filósofo que xerou un gran sistema filosófico e, como dixo Whitehead, toda a filosofía occidental posterior non é máis que unha nota a pé de páxina ou unhas notas a pés de páxina do pensamento de Platón, ou dito de outra forma, non existiría sen o piar fundamental que foi Platón.